A flota bota as últimas horas no Cantábrico noroeste a anchoa. O sector negociou con Pesca ter cantidade para a captura accidental para racú, xeito e piobardeira e poder manter a actividade. Os profesionais do mar afrontan o verán con gañas de manter a actividade e xerar ingresos nunha época do ano con gran movemento e demanda dos produtos pesqueiros. Sen embargo, hai frota que mira con preocupación as cotas. O cerco está a subsistir grazas a sardiña e a anchoa, sen embargo cada vez queda menos cantidade da primeira para poder pescala. Da barquería está traballando aí a norte, está traballando no País Vasco, os barcos máis grandes, máis importantes, entón é o que nos vai salvando. Sabemos que cabala tampouco este ano non hai, a maioría dos barcos do cerco están sin gastar a cuota que teñen asignada tampouco, entón temos que aguantar así como podamos pouco a pouco ca anchoa e despois ca pouca cuota de sardiña que temos. Ademais, o representante dos pescadores a nivel galego apuntou que estamos en negociacións con o Secretario General de Pesca, así como se nos concedeu unhas 50 toneladas de anchoa para o racú, para o xeito e a piobardeira, para o tabacé, pois si lle fixamos por escrito tamén facer chegar á Secretaria General de Pesca que tamén necesitamos esa pesca, esa pouquiña cuota de pesca accidental para os barcos de racú e máis de xeito e piobardeira que traballan na novena, porque é moi indispensable, que é a zona onde si pescamos algunha pesca accidental, e, bueno, estamos aí a ver. Xa que afirmou que se lle trasladou a mesma petición á Consellería do Mar. Se chegamos a un acordo todas as agrupacións nosas, pois que a Secretaría que non tería inconveniente, non? Iso sería moi importante para nós, porque hai barcos que si ás veces, pois, si que pescan algunha anchoa, algún boquerón, pois, sería importante para nós para non ter que tiralo, para non ter que facer un descarte, non? Que tirar non podes tiralo tampouco, pero si hai para que non vaya para descarte, pois para que se podera vender. Pérez sinalou que non é moi habitual que o racú, o xeito ou a piobardeira capturen moita anchoa. É certo que sí, que para o cerco a veces se arrima máis a terra, sí que pescan, pero a veces tamén entran nas rías e tamén queda mallado tamén un pouco nos barcos do xeito, máis nos de racú, tamén toman algún de casualidade, non sempre, non? Os que poden pescar un día, pero durante o mes depois non toma ningún. Non víamos razonable que se nos deixara unha pequena cuota, unhas toneladas, para que non son insignificantes para a outra pescaría, pois para que eses barcos se poderan defender e poderan vendelo tamén, non?